Un ano máis, e xa van 4, Ribeira volverá a facer gala da súa solidariedade coa andaina en favor de Agaprem. Celebrarase este domingo, día 1 de outubro, con saída ás 10:30 dende a Praza do Concello. Decir que para nós este é unha andaina moi importante, porque estamos apoiando un pouco as familias dos nenos prematuros a través desta asociación Agaprem, e para min é un orgullo, sendo parte un pouco implicada no tema e que o padezo, poder acatar o mellor resultado para que esta xente poda ter unha estancia no hospital, unha axuda, unha colaboración de calqueira maneira, que todo fai falta nesa situación. É necesario seguir avanzando na investigación, nos camiños do coñecemento, que permitan que as familias que teñen nenos e nenas prematuras pois teñan un acompañamento, que teñan todos os cuidados necesarios, que son moitos, e sobre todo que teñan un acompañamento ás familias para saber que teñen que facer a hora de cuidar os seus fillos e fillas prematuras, non? O percorrido de algo máis de 5 km destaca este ano pola súa maior accesibilidade e facéndoa apta para todo tipo de público. Bueno, este ano a ruta fixémola un poquinho máis fácil para os carritos, e sí, que non teñan tantas complicacións. Outros anos metémolas un pouco polo monte e así, había algún problema para os carritos. Este ano fixémolas un pouquiño máis de asfalto. A andaina é moi familiar, é moi cortiña, é para disfrutar un día de domingo de facer un pouquiño de deporte. Os interesados en participar poden formalizar inscripción a través dun WhatsApp no teléfono 653 333 124 ou mediante o enderezo electrónico amasdecasaribeira@gmail.com ou o mesmo día antes da saída. Non hai unha cota fixa, polo que os participantes poden realizar os seus donativos ou colaborar a través da compra de camisetas cun prezo de 5 euros. Ademais de numerosas empresas locais que brindaron a súa colaboración, esta iniciativa conta co patrocinio de Congalsa e Seforgasa.